que son as barras de pan, para facer os bolos e que vayan levando aquí uns minutos encima do obradoiro. Depois pasamos estas, estirámolas e pasámolas ao salgueiro. Aí estarán entre media hora e unha hora. E depois, entre que roxo o forno, hai que meterlle leña aí bastante, para que media hora aproximadamente, pois xa me está no seu puntiño para zoupalas para o forno. O forno sigue sendo de leña, non? Como Sí, sí. o que tiña o teu pai. Agora vamos a encender dentro de un momentiño as xaudas. É un traballo así un pouco monótono. Bueno, pero pensar que lle estás dando de comer a moitos pueblos todos os días, Eso sí, non. Hai que facer o mellor posible. Bueno, a panadería tú heredala Si xa ven do meu pai, é do meu tío. do teu tío, que foron os que montaron o forno aquí en Betín. O forno antes había un que estaba onde vai hoxe a carretera en frente do... E aí a plaza, a carretera que sube para Carballar, aí había un forno, pero pasou a carretera e tirou, o sea, expropiaron. E depois pasaron ao forno que hai aí abaixo na carreira, que ainda está, pero está, o sea, está aí, pero non está inactivo. E depois este xa o construíron por os anos 60 ou así. E aquí está funcionando hasta hoxe. Oye, ya... Eu quería quedar. E fais o pan, ahora que está tan de moda lo de la masa madre, tú fais o pan como sempre. Como sempre, aquí non hai nada industrial. É auga, levadura, fariña e reposo. E non hai máis. É sal, claro. En estes días que estamos así raros, a xente consume máis pan ou... Sí, pensa que se vai... Non sei, parece que se lle vai acabar o mundo nos últimos días. Porque hai xente, home, agora está toda a xente na casa, claro, é normal que consuman máis. Pero hai xente que pensa que se, xa se digo, que non vai haber pan mañá ou pasado. E de momento, supoño que seguiremos traballando. Vamos a seguir ca historia da vosa panadería. O que baixou un poquinho foi nas festas, non? Que antes nas festas era... Sí, era a festa, era a festa de verdade, pero agora eso xa se acabou. Eu ainda me acordo aquí onde tedes agora o despacho de pan, que, bueno, isto cambiou un pouquiño de cando naceu agora, e aquí poñerse todas as mulleres a bater naquelas batedoras que se facían camao. Ainda teis algo? algo? Teño unha por aí, pero bueno, tería que buscar. Sí. Xuntábanse, eu que sei, 15 ou 20 personas aí, dalle que te pego. Si traías os huevos da casa, facías para facer o roscón, non? Para facer o roscón. Pero claro, de aquela había moita xente, agora os pueblos que non se... están valeiros, non hai... Vamos, que non é que se me falten clientes, é que se me morran. Entendes? Como? Xa che digo, os pueblos antes levaban muchísimo pan, repartindo e tal, ahora xa eso acabou. Bueno, eu acordo a má ainda ir ao meu barrio, a Castrofolla, Sí. con un carro, iba o pan nun cesto de mimbre, e a nos tocábanos que repartira pola tarde, porque pola mañá era petín, non? Sí, xa che digo, mira, para ir polos barrios sin petín repartindo, imagínate, a xente que habría. Hoxe repartides a... Hoxe con 2 horas ou 3 de reparto xa se acabou o reparto. Repartides a todos os pueblos de Petín, Sí, vales tamén a tamén rúa. vamos ao teu barrio, pero eso xa se fai moi rápido. Sí. Xa che digo, claro, a xente vai a menos. E se non cambia a tendencia, pois non sei onde iremos parar. Porque hai pueblos que hai unha persona ou dúas, xa non queda nada máis aí. Vas igual porque, oi, hai que ir, pero se non xa non ibas, non se compensa nin ir ali. Dá gusto verte amasar e facer os boliños. Cantos anos levas? Isto todo é práctica, claro, como todo. Ao principio, como cando eu empecé, non daba feito un
coña. Pero bueno, pues a práctica, como todos os oficios.